Nerviosismo e preocupación entre os traballadores da factoría de Ence en Lourizán. Esta mañá representantes do comité de empresa da fábrica aseguraban que a anulación da prórroga concedida a Pasteira deixaos no peor escenario posible. Non queremos que ninguna decisión nin política nin empresarial precipite un peche. Queremos unha garantía para eso. Unha garantía de que vamos continuar aí mentre eles procuran unha solución. Porque o problema non puxemos nós. Non somos traballadores. Ese é o que pedimos desde o principio. Desde o primeiro momento é o que pediu este comité. En todos os escenarios que se barallaron, claro. Este é o peor de todos. As portas da subdelegación do Goberno en Pontevedra reclamaron hoxe unha nova reunión da mesa de traballo sobre o futuro da Pasteira. A nós nunca nos vale un peche. En ningún caso. Se non podemos estar aí, terán que buscar unha solución. Se pasa polo traslado, terá que pasar. En ningún caso pedimos o traslado. A nos válenos onde está. Pero se non podemos estar aí, porque xa o din os jueces, nós queremos unha solución, nós queremos traballar. En principio, mañá manterán unha xuntanza coa subdelegada do Goberno en Pontevedra, Maica Larriba. Ademais, reuniránse coa dirección da empresa e convocarán unha asamblea dos traballadores para abordar a situación. Canto teñamos toda a información que da empresa, dos nosos abogados, convocaremos unha asamblea para informar aos traballadores, toda a plantilla, e automáticamente pois faremos unha manifestación. A intención é que desta asamblea saia un novo calendario de movilización, sea a convocatoria dunha manifestación en defensa dos postos de traballo.